Eu sustituín a Castelao, dicindo que non debera sustituílo, nin eu, nin ninguén, hasta que viñese, verdad, unha persona tal que fose como Castelao. É dicir, eu non... cando se celebrou a miña entrada na Academia, eu non quixen que fose solemne. A Academia, a residencia da Academia era no Concello, no Concello da Coruña. Nun sitio, unha habitación como esta, ali estaba, era... Pero cando entraba unha persona na Academia, normalmente celebrábase unha sesión solemne, verdad? O presidente era moi entusiasta destas cosas, e eu non quixen que se celebrase a miña entrada, verdad, con nada. Bastábame que o fixesen ali. E fixen unha louvanza de Castelao, que se fora solemne se cadra non me... Sería sancionado unha vez máis. Hai personas que foron únicas. É que se non hai outro que o iguale, e eu non o igualaba, nin con moito. Nin había entonces, verdad, unha persona que o igualase. E ainda non veu. De modo que, nada, eu era partidario de que esta silla queda vacante.